Pois o cibeche é un fósil do Jurásico, é unha madeira fosilizada do Jurásico, perdón. Entón, pois isto é unha transformación dun árbore a convertirse en un lignito, en unha materia fósil, por así dicirlo, con moitísimos anos de transformación en vegetal a lignito, neste caso, non? Para poder detallalo, non? O cibeche de Asturias era o cibeche que se traballaba aquí desde fai séculos, non? Debido ao camiño, non? E a peregrinación hacia Compostela. Entonces se traía ese tipo de pedras de Asturias, concretamente de Oles, Villaviciosa, non? Debido a que, bueno, pues as minas de carbón en ese lugar paralizáronse polo Principado de Asturias, pois deixouse de extraer tanto carbón e, polo tanto, o cibeche. Entón, empezamos a ter, bueno, dificultades para poder obter a cibeche de calidad para poder seguir con nosos oficios e con nosa produción. Entón, empezamos a explorar outro tipo de lugares onde podría haber a cibeche de calidad. E actualmente, pues, estamos extraendo non, pero estamos conseguindo con nosos proveedores traer a cibeche do oeste de Europa, de Turquía concretamente, unha pedra máxica, non? Que cura o mal de ollo, que dache vibracións positivas e incluso, bueno, pues temos aí a figa, que é a que nos indica un pouco o que están dicindo aquí os guías, que se leven este tipo de amuleto que prevén de todo tipo de axuda terapéutica, por así dicilo, non? Este é un oficio, que é o da talla. E logo está o que está vinculado á orfebrería coa cibeche, que é o que temos en este escaparate, que é dicir, o diseño dunha solla, vale, acompañada cunha pedra. Son cousas totalmente diferentes, vale? Isto non está en peligro de extinción, por así dicirlo. Realmente, a situación do gremio, sobre todo do cibecheiro, bueno concretar con este home que se chama José Picaños, que é dos que queda. E hoxe non hai quen ensine. Eu só o mismo, porque non tuve un maestro que me enseñara aí fais así. Fun segundo, poñendo interés como traballaba ele, e pouco a pouco fun eu practicando. Veñen bruto, imagínate, veñenche así, eu limpo todo esa cáscara que trae, que son, a azabache trae, son capas de millóns de anos que foi prensando. Para mí o máis complicado é que non che rompa unha peza. Tens que ter moita paciencia, porque non se fai a correr. Tens que ir moi a modo, ter moi cuidado cos dedos, que os dedos cortan moi ben, pero aquí non. Aquí tens que ir raspando pouco a pouco. Se queres ir moi rápido, vai te facer plaza, rompe. Non un souvenir, vale? Que se quede diferencialo moi ben. Unha cousa é o souvenir de calquer ciudad, isto é algo de calidad, son pedras do Jurásico, que van a estar moi protegidas, algo tan importante que todo o mundo coñece, que é o cibeche, e que non se lle este prestigiando, ni se lle este dando o valor que se lle ten que dar. Para seguir insistindo en que veña xente nova, que é o máis importante, e que, bueno, isto siga máis anos, teñamos pois a posibilidade de que os xóvenes poidan estar interesados en ser acibecheiros.